No seu segundo ano de vida, o proxecto Platón, impulsado pola Fundación Abanca e o sector pesqueiro, volve a cadar cifras destacadas. Durante o ano 2022, as diferentes actividades e iniciativas levadas a cabo para retirar refugallos do mar remataron cun total de 6,5 toneladas de lixo recollidas. 6 toneladas y media de residuos retirados, 7 limpiezas de playas, 5 limpiezas de fondo, y quizá lo que es más importante es cómo se involucra la sociedad en general. 669 personas han trabajado con nosotros, o nosotros con ellos, como voluntarios participantes en estas actividades. Son más de 2.500 horas de voluntariado en el año 2022. Hemos colaborado o han colaborado o nos hemos involucrado con más de 25 entidades colaboradoras y 11 ayuntamientos en los que se ha actuado. Entre os materiais máis retirados están as cabichas, os bastóns dos oídos, os chupachús, anacos de plástico, bolsas, máscaras e residuos do sector. Todos estes aparellos ou artes de pesca que están perdidos debido aos malos tempos, como ben dixen antes, porque nadie quere perder un aparello porque vale diñeiro, ocasionan esa pesca fantasma que finalmente perjudícanos a todos, non? Porque perjudica o propio recurso do que vivimos o día a día. Nós somos os primeiros interesados en recuperar esos aparellos e deixar o contorna limpia. Ademais da retirada do lixo, o proxecto tamén ten unha vertente de concienciación. Queda moito por facer de crear concienciación medioambiental e crear divulgación para que a xente se implique tamén nesto. Eu estou de acordo que o sector é o primeiro implicado que ten que botar man desto, porque somos parte do problema, pero o problema está en todos, porque eu sempre digo, e creo que o escoitei en algún lado, e gustoume a palabra esa, o mar non empeza na playa, o mar empeza no interior, no alcantarillado. O proxecto continúa neste 2023. As limpezas de fondos e de praias xunto coas campañas de concienciación como Goza da Praia sen deixar pegada, destinada aos turistas, son algunhas das actividades que os organizadores manterán nesta edición.